Saudos, como están? Xornada de resaca electoral en todo o Estado e tamén en Santiago. A gaso líderes locais fan valoracións positivas dos comicios de onte. PP e PSOE coinciden en salientar a baixada da coalición en marea en comparación cas municipais, mentres que o alcalde asegura que estase a consolidar un novo relato político. Non son uns resultados satisfactorios pro PP, pero aínda así salientan, foron eles os gañadores das eleccións de onte. O voceiro popular en Santiago cree que agora o seu partido debe reflexionar tras perder cinco deputados en Galicia e agardar que ocorre en Madrid para garantir a gobernabilidade de España. A nivel local, Agustín Hernández está satisfeito porque o PP foi a forza máis votada, con 3.700 votos máis que en Marea. O líder dos populares Compostelans non entende a euforia do alcalde Martiño Noriega cando Santiago foi a única cidade galega na que a coalición de esquerdas perdeu apoios. e Acadou un 6,5% menos de apoio cidadán. Por tanto, o señor Noriega... Eh, pois está a bater un récord e a perder un 1% de apoio electoral cada mes de xestión ou de mala xestión ou de falla de xestión no goberno. E, eh, polo tanto, non temos ninguna dúbida que, como é lógico, puesto que Santiago está máis ou menos na cota 200, eh, Ferrola e Coruña están máis ou menos na cota 6, porque están ao no nivel do mar, as mareas comenzan a baixar polosar en Compostela antes que na Coruña e que en Ferrol. Eso é o que debería de facer, eh, esa é a reflexión que debería facer o señor Noriega. O voceiro do PSOE tamén salientou a baixada do 6% do partido do alcalde nunhas eleccións nas que os socialistas subiron en 3.000 votos en comparación cas municipais. Temos unha subida con respecto aos municipais de máis de 3.000 votos, o que representa máis do 40% do acabado eh, nas eleccións municipais hai aproximadamente seis meses, E por outra venda tamén queremos eh, resaltar pois, un resultado que é o resultado da diminución do 6% no número de votos, neste caso, de quen está a gobernar Compostela, que é Compostela aberta. A valoración do alcalde é ben distinta. Martiño Noriega cree que as eleccións de onte amosan que hai un cambio en marcha que rematarán os comicios autonómicos do ano que ven apartando o PP da Xunta. O rexedor non cree que os resultados acadados por en marea poidan extrapolarse as cifras acadadas por Compostela Bertanas municipais. Un análise de, de, de parte porque é dificilmente extrapolable, non? igual que tampouco podes facer unha extrapolación en, en Vigo ou co goberno municipal ou mesmamente en Pontevedra onde pues, pois, eh, non estivo un 6% e, e goberna Lores, Non? Dito isto, sí que eu creo que hai unha continuidade do, do relato nos resultados que hai nas, nas principais cidades do país, que se está por riba da media do país e das provincia, e Compostela aí non é, non é unha excepción. E, en ese sentido, pois eh, contribuímos e contribuiremos para que dentro un ano sigamos a ter a alcaldía da capital de Galiza e tamén o goberno da xunta de Galiza. Falando de cifras, o PP acadou o 35% dos votos, isto é algo máis de 20.000. En Marea, no segundo posto, acadou o 28% dos apoios, mentre que o PSOE chegou o 17,6%. O cuarto posto foi para Ciudadanos, cun 10,5% dos sufraxos en Santiago. Pola súa parte, nos candidatura galega quedou cun 5,2%. A valoración dos nacionalistas é mala, sen paliativos. O resultado que vimos de obter eh, este domingo é un resultado malo, sin ningún tipo de paliativo e sin ningún tipo de, de matiz. Non? Eh, é certo que no caso de Santiago, con, xuntamente con Pontevedra, son as cidades onde o BNG resiste algo mellor, pero, bueno, ainda así, eh, o resultado é malo no conxunto do país e é malo en Santiago de Compostela, non tanto en termos cualitativos como cuantitativos. Non? Rubén Cela cree que o mal resultado de nos candidatura galega ten detrás distintas variables e destaca que o cambio de nome non é unha delas. O marxe das eleccións xerais a actualidade volve levános a falar dos comedores escolares, e que a mesa de contratación propuxo a empresa voirense Chicolino para facerse cargo do servizo. Se non hai imprevistos de última hora, afirma comezará a servir as comidas nos colexios de Santiago a partir do 7 de xaneiro. Esta mañá tivo lugar unha reunión da mesa de contratación de comedores escolares, na que se estudaron as ofertas presentadas o procedimento negociado aberto tras quedar deserto o concurso anterior, tra la renuncia de todas as empresas. Na reunión analizáronse as dúas ofertas existentes, a da firma vasca Ausolán e a da empresa galega Chicolino. Foi esta última a que levou a mellor puntuación e, por seguinte, a que foi proposta para prestar o servizo. Agora será a xunta de goberno a que teña que ratificar a oferta e de novo reunirase a mesa de contratación para dar conta de que toda a documentación e o aval está en orden. Así, a nova empresa de Boiro comenzará a prestar o servizo nos comedores dos colexios públicos da cidade a volta das vacacións de Nadal e inmediatamente a xunta de goberno aprobará a adxudicación a empresa Chicolino. En calquera caso, nos vamos a poñer de inmediato en contacto coa empresa, eh, eu me vou a ver con eles, lle vou a explicar eh, a importancia do servicio e a confianza en que o fagan eh, correctamente, non? Sobre todo porque, como sabedes mellor que eu, hai mil ollos encima de este servizo do municipal e, polo tanto, tanto a empresa como o Concello nos convén, e, sobre todo, aos usuarios, nos convén que o, que o prego se cumpra na súa integridade. Non deixamos o Pazo de Raxoi porque hoxe asinouse un convenio de colaboración entre o Concello e a Universidade. O acordo servirá para que os alumnos do chamado cuarto ciclo, isto é, os maiores de 50 anos, poidan participar nas actividades que organizan dende a Consellería de Educación. O alcalde de Santiago, Martiño Noriegue, o reitor da Universidade de Juan Viaño, asinaron esta maña un convenio de colaboración que ten como obxectivo ampliar as actividades dos estudantes maiores de 50 anos, os que cursan os seus estudos no que se coñece como cuarto ciclo. En virtude do acordo, estes alumnos podrán participar das actividades do Concello en ámbitos como a Escola Municipal de Música ou en iniciativas como a Xornada sobre o Patrimonio Funerario de Compostela. O chamado cuarto ciclo leva 18 anos en marcha e o seu éxito é tal que son case 400 os estudantes maiores de 50 anos na USC. Este convenio de colaboración vai a permitir que os nosos estudantes porque son alumnos e alumnas matriculados na nosa universidade. Temos 380 alumnos, como decía, esta actividade comenzou 18 anos atrás, fomos unha universidade pioneira. Y este convenio, que agradezo enormemente ao Concello de Santiago e na persona do seu alcalde e tamén no Concello de Educación, pois vai a permitir pois, que os nosos alumnos poidan participar na amplísima oferta eh, educativa eh, e de, de actividades que o, que o departamento de Educación do Concello ofrece. Ademais, os estudantes do programa universitario de maiores terán a oportunidade de ser parte do plan piloto en mobilidade senior, do estudo que desenvolve o Real Automóvil Club de España en colaboración co Concello. Cambiamos de asunto para contarlles que o novo centro internacional de acollida de peregrinos xa expediu as primeiras compostelas. O edificio de carretas comeza así a actividade que se irá completando no primeiro trimestre de 2016. Dende esta fin de semana, as compostelas que acreditan a realización do Camiño de Santiago os están expedindo no novo Centro Internacional de Acollida do Peregrino, instalado no antigo asilo da Rúa Carretas. As novas instalacións foron inauguradas hai dous meses e agora están funcionando de xeito provisional, aproveitando os meses de menor afluencia de camiñantes prevese que para o inicio da temporada alta, en Semana Santa, o edificio este a funcionar a pleno rendemento. O Centro Internacional de Acollida de Peregrinos foi unha realidade grazas á colaboración entre o Arcebispado e Turismo de Galicia. O imoble conta con máis de 1.500 metros cadrados e, ademais da oficina para expedir as compostelas, ten outros espazos como biblioteca, centro de documentación e zona de descanso para os camiñantes. Máis cousas, Cruz Vermella ten en marcha ata hoxe mesmo unha campaña para doar xoguetes aos menores de Santiago en risco de exclusión. Todos eles son nenos e nenas de familias que participan na algún dos proxectos que a entidade ten en marcha na capital galega. Todos os nenos teñen dereito a recibir algún xoguete no Nadal, pero non todas as familias poden permitirse mercalos. E por iso que Cruz Vermella organiza un ano máis unha campaña de recollida de xoguetes a nivel nacional, En Santiago estáse a realizar no local de Abanca da Rúa do Orrio e son 20 os voluntarios que levan xa unha semana recibindo as doazóns, clasificándoas e empaquetándoas. Empezamos ya desde la semana pasada, el lunes pasado, estamos por la mañana e por la tarde en este local que ha cedido a banca bueno, pues recogemos eh, lo que particulares, jugueterías si e otras empresas quieren donar, preferiblemente juguetes Eh, nuevos, que no sean sexistas, que no sean bélicos y mejor educativos, los vamos eh, seleccionando, mirando pues, las condiciones también en las que están, si hace falta limpiar, empaquetamos y vamos clasificando eh, en función de las edades para después tenerlos listos eh, cuando vengan a recoger las familias beneficiarias. Os xoguetes teñen un rol fundamental a hora de promover a creatividade dos pequenos e axudan na súa educación. A crise fai que moitas familias se vexan obrigadas a privar os seus fillos deles e por iso esta campaña quere solventar esta situación. Os beneficiarios serán familias con dous ou máis fillos, con graves problemas económicos e que participaran nalgún dos proxectos da Cruz Vermella. Familias que ya son usuarias de otros servicios de la Cruz Roja, entonces ya se tiene detectado que tienen estas, este tipo de necesidades, se abre eh, y se les explica cómo va a ser la campaña, ellos se apuntan, es decir, que tenemos un poco las necesidades en cuanto a tipo de niños y niñas, edades, eh, pues para después ir también asignando los regalos en función de eso. hoxe é o derradeiro día no que se poden facer as toazóns. A partir de mañá, os voluntarios entregarán os xoguetes ás familias beneficiarias. Cumpre xa 70 anos, mide 45 metros cadrados e alberga máis de 800 figuras. Falamos do Belén de Conxo, unha auténtica obra de arte feita por Paco Otero seguindo a tradición que lle deixou seu pai. Inaugurouse o pasado 27 de novembro e xa foron máis de 2.500 as persoas que o visitaron. Un Belén que se converte en unha obra de arte pola minuciosidade ca que están representadas as esteas, polo cuidado constante dunhas figuras de barro que teñen moitos anos, polo significado que esconden en cada recuncho e, sobre todo, pola súa originalidade. O Belén de Conxo non pasa desapercibido o visitante que decida chegarse, pois ante os seus ollos poderá enxergar unha montaxe de 45 metros cadrados con 193 pezas decorativas feitas a man e máis de 800 figuras, das que 71 están en movimento. O encargado de artellar este Belén é Paco Otero, quen decidiu seguir a tradición que lle deixou seu pai. Eu levo, xa digo, 30 anos. O Belén nunca é igual, sempre é distinto. Non? Este é un Belén moi peculiar, que é moi difícil atopar un Belén a nivel nacional en este estilo. Non? incluso fora de España, porque aquí o Belén ten unhas estruturas que vai medrando polas paredes e incluso se traspasa dunha, desde, desde o teito do Belén, dun lado ao outro, traspasa o Belén. Non? Eso non se suele ver, se digo, a nivel nacional nin a nivel mundial incluso. Pacoté explicou que Belén nunca é igual, pois sí. cada ano preocúpase por recrear unha nova escea que lle adica algunha persoa especial. Esta vez, recreou súplicas e peticións. Este ano se si teñe unha a única escena nova que fixen eh, que fixen foi eh, as eh, súplicas e peticións. Os ansos están subindo ao ceo, non? A Xunta de Deus Pai, eh suben as súplicas non? con papiros eh, pois polo traballo, pola salud, pola enfermedad, pola tolerancia, polos pobres non? é unha estea pois, digo, bueno, que é moi original tamén Quizáis unha das primeiras cuestións que veñen á cabeza o ver o Belén de Conxo é o tempo que pode levar a artellar algo así pois nunha ollada rápida apenas vemos nada fei falla moito tempo para recrearse en cada escea, en cada figuriña ou nas pezas decorativas que a familia Otero creou ca súas propias mans. Desta vez o Belén comezou a construirse tra la Semana Santa, pero dixo Paco Otero que foron os tres últimos meses previos á inauguración os de maior traballo. 14 ou 16 horas diarias de media foron as que precisou para finalizar a obra que se pode visitar dentro do 27 de novembro e que viron xa máis de 2.500 persoas. O ano pasado tuvemos 5.700 e pico de persoas. Houve un domingo que viñeron, creo recordar, 490. Ayer, por exemplo, viñeron 200 persoas non, ayer ainda estuvo bastante de bo día. E o antes de ayer que estuvo chovendo, viñeron 206 persoas a ver o Belén, como al día que estuvo. É un Belén que é moi visitado, ten moita fama, eh, bueno, ahora mismo pasamos das 2.500 persoas non, que visitaron o Belén. O Belén de Conxo estará aberto o público ata o vindeiro de De Xaneiro e logo haberá que agardar ata o vindeiro Nadal. De seguro, haberá novas esteas e novas figuras que fan que esta obra de arte medre cada ano un pouco máis. O dito non se perdan o Belén de Conxo. Agora chegámoslles outras propostas interesantes na nosa xenda cultural. Antes de rematar, miramos o ceo para saber que tempo teremos nos vindeiros días. A información, como a sempre, da man de Meteo Galicia. Maña martes, despertaremos con ceos anubrados, con máis nubes canto máis oeste e chubias que tenderán a xeralizarse caras últimas horas do día. As temperaturas apenas experimentarán cambios e o vento soprará moderado de componente sur. O mércores teremos ceos anubrados con máis nubes no sur e no leste, mentres que no norte se abrirá algún claro. As temperaturas mínimas ascenderán lixeiramente, mentres que as máximas quedarán sen cambios. O vento soprará frouxo de componente sur. O xoves Amenceremos con ceos cubertos en xeral, con apertura de algún claro no leste e posibilidade de chubias febles na franxa atlántica. As temperaturas experimentarán un lixeiro ascenso e o vento soprará moderado do sudoeste, con intervalos fortes no litoral da Coruña. Mañá en Santiago amenceremos con ceos cubertos que darán paso a precipitacións pola tarde e anoite. As temperaturas mínimas ascenderán e as máximas manteránse. O vento soprará moderado do sudoeste. O mércores teremos unha xornada marcada por ceos anubrados, aínda que a chuvia chegarán ás últimas horas. As temperaturas ascenderán en xeral e o vento soprará feble do sur. Os xoves os ceos estarán de novo anubrados, con posibilidade de chubias pola tarde, as temperaturas baixarán e o vento soprará moderado do sudoeste. Ata aquí chegou o noso tempo de novas. Que pasen unha feliz xornada.